Hola, hola. Buenos días. Bos días. Que tal? Benvida á funeraria Aiquirindo, onde todos somos familia. Bueno, familia. Familia tamén son os Pantoja e mira como lles vai. Podo enterrala, axudala, podo axudala. Ai, sí, mira, teñen aquí o meu marido. Vostede a viúva? Sí. Tampouco lle quería moito, non? Digo, pola roupa. Porque o luto lévase por dentro. Entendo. Pero moi adentro, non sei se... Moito. Estás me entendendo? Sí. E como se chamaba o finado? O finado, Paco e Francisco. Francisco Villar. Francisco Villar. Sí. Vilar no, Villar. Villar. Sí. Ai, sí, efectivamente, aquí o temos, sí. Sí, abonado o pago polo seguro e vostede encargou un ataúde de ouro modelo super deluxe. Sí. Quería velo, podo velo? Quere darlle vostede o seu último adeus? No. No. É que quería leválo para a casa. Vostede quere dicir que quere enterralo? No, ao principio pensei en enterralo, dixen, vou non enterrar, pero despois cambiei de idea, porque se o enterro, despois aos 15 días xa non sei nin onde o enterrei, non sei, igual me fajo un lío e dixen, non o enterro, levo para a casa. Claro. Pero vostede quere ter na casa un ser inmóvil que non fale e que demais cheira mal? E é o que leva facendo todo o matrimonio. Claro, visto así, bueno, teño que consultalo porque non parece moi regulamentario. É o único, teño que... Pero vamos a ver, non está todo pago. Está. Pois se está todo pago, dixo eu que teráme que dar ao meu marido e máis ao ataúd que paguei. Bueno, está ben, imos, acompáñame. Ben, vamos. Como ve... Ai, canto brilli. Sí, este é o ataúde super deluxe. Este ataúde empregouse no enterro de Tutankamón e no de Pablo Escobar. Xente que non andaba con decimais, vamos. Bueno, e xa lle digo eu tamén que cando morra Lito da Panorama vai encargar un como este. Pois seguramente. Polo brilli. Sí. É precioso, É precioso. Todo. Refrigerado. Sí. Bueno, deixo que se despida del. Ai, sí, vale. Paco. Sale de aí, Paco. Estaba cantándolle unha saeta. Bonita homenaxe. Sí. Asíname alta voluntaria, Ai, sí, por favor. sí. Aquí? Sí, aí abaixo. Así, moi ben. E agora podería usted sacarme o corpo? Non podo sacar o corpo. Non, o código ético da funeraria Aiquirindo prohíbeo expresamente. O que pode facer vostede é levar o ataúde selado para casa e ali xa vostede fai o que queira. Xa. Pero é que o meu marido está vivo. Como que vivo? A ver, fixemos un seguro de vida de 1 millón de euros para estafar ao seguro, sabe? Sabe o que lle dixo? Si non, para que encargamos o ataúde de ouro? Para devolvelo? Hai que ser miserable para finxir a súa propia morte. Pero vamos a ver, logo, usted cando estaba preparando o que sería o cadáver, non se dou cuenta de nada? Pois agora que o di, sí que me chamou a atención cando estaba vestindo, ergueuse a mexar. Foi mexar?
deixar, claro. Sí, pero non lle din importancia, non pensei que... Non lle din importancia, pois hai que ser incompetente tamén, Xa lle dixo, abra o ataúd, fajo a favor. Dígolle unha cousa, nin que fose tan sinxelo distinguir os vivos dos mortos. Mire, Miguel Bosé. Bueno, aí tamén ten razón, sí. A ver, Sí. imos ver. Ai, madriña, que de ouro, sabe? Oh, madre, que tiro el cherico. Oh. Que pasa, muller? A ver, vale que guapo non é, pero vostede xa ten que estar acostumada que casou con el. É que este non é o meu Paco. Como non vai ser o seu home? Se o teño aquí anotado, mire. Si, ataúde de luz, Francisco Villar. Vamos a ver, estoulle dicindo que este non é o meu Paco, nin se lle parece. Que fixeron co meu home, que xa me está entrando calor? Que fixeron co meu home? Pois, se non está aquí... Non o enterrarían. Pois, a mellor, sí. É un feo costume que temos nas funerarias, enterrar a xente. Pero é que o meu home estaba vivo e este señor está morto. Ai, la madre que me parió. Pero vostede está vivo. Espera que me estou escurrindo. Vive Florentino. Eu vou tirando. Perdón, usted é? Pero quen vai ser? É o estafador do seu home? Outra vez, que non é o meu home, coño. Quen é usted? Non se confundan. Eu chámome Ramiro Nogueiro. Estou aquí por outra estafa. Outra estafa? Pero festa, pero isto que é? Mira. Pedín un crédito a Cofitriz e cando tocaba pagar, finxín a miña morte. Moi ben pensado, sí, señor. Pero entonces, por aquí, hai máis estafadores? Case todos os do depósito. Como se correu a voz de que aquí son os incompetentes, que non compraban un carallo. Xa. E mira, oye, o meu marido non vería por aí, no? Chámase Paco. Paco. Pobre Paco. Ai, Dios mío, non me gustou nada ese pobre Paco, Que lle pasou? É que cando nos aburrimos, cambiámonos todos de ataúde, e o que manda ao crematorio perde. Tamén te digo unha cousa, pasámolo pipa, pero pipa. Paco. Paco, deixásteme sola, Paco. Paco, deixásteme sola sin ninguén con quen compartir a miña vida. Sin ninguén con quen compartir a miña casa. Sin ninguén con quen compartir 1 millón de euros. Paco, descanse en paz. Ay, Dios. ¡Policía! ¡Policía! ¡Todo o mundo quieto! A xente, que tal? Hola, que podemos axudalo? Sí. Hai rumores de que nesta funeraria se están encubrindo estafas. Sí, veño a comprobar que todos os mortos están mortos de verdade. Fun eu. Onde está o depósito, por favor? Por aí atrás. Grazas. E mira unha cousa, e este como vai saber, como vai comprobar se están mortos ou están vivos? Que me perdone. No. Pasa. O policía xa o viu. Non pode marchar. No, tranquilo, Ramiro, vamos a ver. Si ti fas unha interpretación perfecta, sálvasnos a todos, entendes? Ti tes que aguantar aí hasta o final. Métete no personaje. Métete no personaje. Ai, estás amañada, tú. Bueno, utilizarei todas as miñas dotes interpretativas. Ole! Sí, señor.
Listo, listo. Todo correcto, verdade? Gracias. A Ala, todos. un abrazo, Chao. O que sí, se non lles importa, que me esquecía del. Saudos. Que tío, Que compromiso, que interpretación. Non, pero é que aguantou hasta o final, dunha maneira. Non, vouche dicir unha cousa, O Luís Tosar Galego.